Un Manciña que amosa o seu potencial e presenta a súa candidatura ao ascenso. A explicación e o resultado hai que buscala na segunda parte, porque na primeira o Ordes mantivo a compostura e mesmo apañou as mellores ocasións, por exemplo, esta de Regos. Na continuación o partido mudou. O Racing encontrou o camiño da meta rival e a explicación para esa mutación encontrámola no minuto 46 e no erro do porteiro Ríos. A cabezada de Antonio López acabou por remachala Marco Suárez. O demais foi unha fervencia de ocasións e de goles pro cadro de Luisito. Felipe marcaba o segundo apenas 4 minutos despois e logo de aproveitar un bo centro. O ex do Cerceda tirou de calidade para autosinalarse como un dos máximos candidatos a acabar como o mellor goleador da categoría. Polo terceiro apenas tivemos que agardar 2 minutos, unha recuperación e unha saída rápida. Nese guión atopouse cómodo Racing. O balón acabou nas botas de Pablo Rey. Gol. O Ordes baixou os brazos noqueado e deixou o partido nas mans do Racing. Os departamentais sen forzar pecharon a conta en 5, pero puideron ser máis. Observen a defensa na xogada do cuarto, de Felipe. E se lles chama a atención a pasividade, agarden a ver o que sucedeu no quinto e definitivo. Primeiro marca Marco Suárez, tras un pase de Juan. Cando os dous protagonistas están a celebralo, percátanse de que o tanto está anulado por fóra de xogo. Saca o Ordes de portería, saca Ríos, balón para Dani, e na saída de balón recupera de novo o Racing. O dito, o Ordes noqueado. Balón para Borja Facal e o rexeite acaba nas botas de Marcos Álvarez. O tanto de Marcos baixou o pano na Malata. O Racing comezou sufrindo e acabou asustando.